A punto de finalizar el próximo 27, la exposición Sempre Xonxa ha servido para que decenas de estudiantes ourensanos conozcan tradiciones ya perdidas, aquellas tradiciones que dejó reflejadas en la película Chano Piñeiro. Y hoy le tocaba el turno a un grupo de alumnos de la Escola Profesional Santo Cristo. Antes de visitar la exposición a primera hora, asistían a la proyección de la película, el primer largometraje rodado en gallego en 35 milímetros y rodado íntegramente en la provincia de Ourense, en Santoalla, una pequeña aldea del concello de Petín. Estas eran sus primeras impresiones. Sí, a peli estuvo moi ben, era moi interesante ver como vivían na época antiga. Hai moita diferencia daquelas porque non tiñan luz, non tiñan moitos medios e agora, obviamente, a tecnoloxía está máis avanzada e máis fácil vivir. Sí, é moi interesante ver como rodaban na época cando non tiñan tan moitos medios e as cámaras eran con menos calidade e todo, pero está moi ben. Porque a miña abuela tamén veu de Venezuela, destes países, entón moitas veces conta historias así. A min a peli gustoume bastante, porque a verdade é que certas cousas que descoñecía aprendinas agora. Gústame máis o cine de antes que de ahora. Non sei, certas cousas que vexo, que aprendes máis no cine de antes que no que hai agora. Después visitaban la exposición que reivindica a Ourense como plató de cine y que reúne tanto elementos de atrezo de la película como objetos personales del director, un recorrido que hacían de la mano de Tatiana. Claro, Chano di que é moitísimo mellor rodar a película e escribir o guión no mesmo sitio, porque así el dase conta de como vive a xente nese lugar, non? Entonces, por exemplo, Xonxa se fala, vai a falar como falan a xente que vive en Santoalla. Ou, por exemplo, o veciño que estaba ali con el mentras escribía o guión contáballe historias de lobos, de tesouros, e todas esas cousas, esos lobos, esos tesouros, esas lendas, integras moito na película, sobre todo no personaxe do Caladiño, non? Sempre Xonxa es una película realista que a través de las 4 estaciones hace un repaso a una historia tan ligada a Ourense como la emigración. Viñemos porque damos a materia de lingua galega e é unha maneira de facelos a eles un pouco partícipes da cultura, xa que a película conta con elementos como a emigración, dá moito valor aos aspectos da gandería, da agricultura, ves o pobo tradicional galego que eles xa non recordan e, sobre todo, para os alumnos estranxeiros que vexan o porqué a xente galega marchaba nas condicións nas que vivían e que sintan un pouco de cariño e de apeganza aos ancestros e a maneira de vivir no pasado. 30 años después, la historia de Sempre Xonxa sigue emocionando y encogiendo corazones.